Gústame sempre falar dun rural moderno, que é o que realmente temos, un rural moi moderno, con explotacións agrogandeiras punteiras en Galicia. Galicia é, como xa sabedes, líder indiscutible en produción láctea dentro do país, pero tamén moi importante en produción cárnica, en produción da horta ou doutras actividades, como pode ser a flor, non? E creo que esa é a visión que hai que dar do rural galego, un rural no que se traballa, evidentemente, unhas condicións de vida cada vez mellores, máis actuales, máis modernas, con un rural que aposta pola tecnificación en todos os sectores. Tamén vimos de escoitar o sector forestal, tamén no sector forestal pouco ten que ver a industria forestal que temos hoxe en día coa de hai 20 anos, unha industria tecnificada desde os rematantes aos primeiros operadores, non os que cortan no monte.